Investigación Operativa, é coordinador do Programa de Doutoramento de Estatística e Investigación Operativa. E, bueno, que fale Manolo neste momento, pois está organizado así porque despois de unha ronda de estudantes de doutoramento, entonces, bueno, pois el, al menos para mí, e creo que para a maioría dos que estamos aquí, podemos decir que foi o que nos meteu no mundo de R, entón, como coordinador, pois abre este turno e despois iremos os estudantes de doutoramento, pois a ver se facemos tamén con Maelo, non? Manolo. Gracias, notase que me queren porque dicen cousas bonitas e tamén notase que son bello porque son para moitos, sabes? Isto solo pasa co tempo. Bueno, entonces, cando me dixeron por que non participas aquí nas jornadas de R, eu dixo, sí, claro, pois como non vou participar? Aquí hemos estado involucrados máis ou menos nestas jornadas desde o principio, a veces con máis sorte, a veces con menos. Sobre que vas falar? Claro, como xa teño unha serie de temas, digamos, comuns, que algúns me coñecedes, que si datos funcionais e tal, e xa se trataron noutros sitios, pois vamos a cambiar de tercio. E o tercio para o que cambiamos é para un tema histórico, para min, a miña tesis foi en series de tempo. En series de tempo din unha materia en matemáticas hai moito tempo, cando ainda se podía dar series de tempo na carreira, que agora xa eso está desaparecido, e por tanto dixen, pois vamos a volver a recuperar aquilo das series de tempo e como se fai con R. Claro, aquí non me vai dar tempo a falar do que falaba daquela asignatura, 45 horas, aí con calma, tal, nin había R, que entonces había que facelo como se podía, xa me entendedes, oxalá se puidera facer como se pode facer agora, pero o que me vai servir é como, vamos a chamarlle, guía urxente para empezar a traballar con series de tempo collendo datos da web. A ver se isto nos vai ben ou non vai mal. Entonces, o plantexamento que hai aquí é que vamos a falar de series de tempo. Series de tempo basicamente son datos que están marcados con unha variable temporal, con unhas datas. Por tanto, teremos que ver como poñemos esos obxetos de data no R, que é, digamos, a primeira parte de obxetos de data e hora. Logo falamos de series de tempo, de vez en cando habrá algunha transparencia matemático-teórica, xa me sabes, estas son licencias que só permite a edade, verdad? Chego aquí e poño que a varianza de tal é a fórmula, vos ignorades cando queirades esa transparencia e deixadela simplemente como o exotismo do relator que fai esas cousas. E despois xa vai nos dar tempo a falar algo de modelos ARIMAs, digo eu, series de tempo, modelos ARIMA. Teño aí memoria larga por se acaso, que sería, digamos, finalizar modelos univariantes, pero non sei se chegaremos hasta o final. Bueno, xa veremos. Xa empezamos un pouco tarde, sinto a demora, estábamos ali enfrente, chegamos un pouco tarde. Vamos a ver o que podemos. Bueno, entonces, vamos a empezar. O primeiro é que, decíamos, vamos a ter que importar datos e eses datos teñen que ter unha referencia temporal. Entonces, o primeiro é ter os obxetos que representan data e hora en R. Tradicionalmente, eso represéntase como un inteiro. E temos as dúas opcións, que é inteiro que represente número de días desde unha data determinada. Aí aparecen dúas datas históricas tradicionais, que é cando se cambiou o calendario gregoriano polo juliano, en outubro, 15 de outubro de 1582, ou cando cambiaron os ingleses ao mesmo calendario, que foi en setembro de 1752. Sempre iban raros estes. É por eso que sabedes que Cervantes e Shakespeare morreron o mismo día, pero non foi o mismo día astronómico, porque uns cambiáramos de data, non, o 23 de abril de 1616 non era o mismo ciclo astronómico para Cervantes que para Shakespeare. Bueno, a cousa é que para representar temos o obxeto tipo date, que vai representar normalmente días enteiros, que se elixiu para R o 1 de xaneiro de 1970. A década dos 70 pois parece un momento de comenzo da era digital, ou sea que para empezar a representar estas datas parece un momento interesante. E os obxetos que temos especificamente, a parte da data, temos esos que se chaman POSIX, CT e LT, que son os que permiten guardar as datas máis especificamente, non? Entonces, aquí o obxeto tipo data, realmente vos o que vades facer é, ou ben desde unha páxina web ou ben desde un ficheiro, vades a consultar un campo que ten marcada a data nun formato determinado. Sabedes que
formatos de data hai moitos. O día, mes, ano separados por barras ou separados por guiós. Si colledes de páxinas americanas, pois entonces vai mes, día, ano, que digamos vai por ordenación diferente, e según pois que no plantexe, pois podedes ter, digamos, diferentes formatos de data e hora. Entonces, eu o que os recomendo é que cando vayades a ler un ficheiro, calquera que sexa ese, acordádevos, sobre todo se é un ficheiro tipo texto, acordádevos de desmarcar aquela opción por defecto que ten R de leer as cadenas de caracteres como factores, para que lexades esa variable tipo data como unha cadena de caracteres, e despois xa convertides esa cadena de caracteres posiblemente co comando ese que vedes aí, strptime, a un tipo data que xa será internamente un número de días ou un número de segundos desde esa data determinada donde o plantexemos, vale? Ese comando strptime ten, digamos, todos esos formatos que irían entre comillas para indicar, pois, si vades ter un día da semana, porque esa data pode vir de moitas maneiras, o sea, que ese A ou A mayúscula corresponde á abreviatura do día da semana, ou o nome completo do día da semana, o tanto por cento de é para sustituir o día do mes, o tanto por cento J é o día do ano, que en algún sitio podía haber. Bueno, este comando sirve tanto para ou estos tantos por cento sirven tanto para leer datos como despois xa para convertir os nosos datos tipo data en formatos específicos que eu quero guardarme, por exemplo, o día da semana para utilizarlo como factor nun modelo de regresión ou en outra cousa que me interese, ¿no? O sea, que o teríamos en todos os temas. Bueno, aí tedes a Y, pois é en minúscula é o ano sin a parte do siglo, do século e a outra co parte do século, e agora vai coa H mayúscula e, por exemplo, vedes ese I mayúscula P que iría no formato hora AM, PM que temos por aí. Entonces, a primeira cuestión é coñecer estes tipos de obxetos para saber como podemos ler a data que está marcada nos ficheiros ou nas páxinas web que teñamos, non? Temos, aquí continuamos algún exemplo, aquí puxen algún exemplo en R, creo que logo van estar colgadas as presentacións en algún sitio, ou sea que se agora non nos dá tempo a ver en detalle pois os exemplos, isto está feito con LaTeX e Caniterre, o sea que isto, última tecnoloxía de presentación en Beamer, temos aí. Temos eso que funciona, puxen aí a miña data de nacemento, isto é por se me queredes mandar regalos cando sexa, total, así vos acordades. E, bueno, pois, vedes que temos o plantexamento clásico de defino esta data que está definida tipo carácter, isto é a miña data de nacemento, agora leoa como un obxeto tipo data, aquí teño esta cadena de caracteres e o formato específico, poñendo entre comiñas como vai a ir sustituindo cada un deses elementos, que o día, que o mes, que o ano, e despois, se queredes, podo utilizar o format, este de aquí, para escribilo de outra maneira. Isto di que era luz o día que nacín. Vale. Temos o día de hoxe, e podo calcular que levo 18.104 días. Isto ao mellor non o debería poñer nunha transparencia, pero, bueno, a idea é así. Que debamos facer? Bueno, así podemos manipular, digamos, todas as datas, e isto é fundamental, digamos, no análisis previo das series de tempo, porque moito dese análisis previo das series de tempo é ler as datas, crear novas variables asociadas a esas datas, ter efectos calendario. Veremos que os tipos de datos que podemos ter son, digamos, de moita diferencia, e entonces, por exemplo, nalgún momento, se estamos tratando datos que se corresponden con vendas, podríanos interesar correxir, por exemplo, o valor das vendas con respecto aos números de días que abriu a tenda, ou o número de días que son laborables para que correspondan con eso. Habrá valores que podremos correxir desa maneira, porque corresponden con días laborables, habrá outros que habrá que correxir con outro tipo de variables calendario, como, por exemplo, ver que a Pascua cae uns anos en marzo, outros anos en abril, e, por tanto, se temos datos mensuais, ao mellor temos que estar correxindo, digamos, ese efecto, digamos, en valores de series que falen de turismo, por poñer simplemente un exemplo. Bueno, entonces, para
Tipos de data, digamos, o que vos contei ao principio de data e hora, este é o obxecto clásico que está na serie, pero logo podedes ter algún máis para tratar datas que, ao mellor, nalgún caso, resulta máis cómodo, non? Por exemplo, na librería Chrome, pois tendes algúns obxectos, tendes algunhas utilidades que vos poden servir para calcular algunha cousa. Aquí, por exemplo, aparece a marca de semana. Podríades empezar a decir, pois eu quero cortar unha serie de datas, aquí aparece este breaks. Sabedes que o comando cat en R sirve para cortar, digamos, un vector de alguna maneira, e aquí en particular modifícase o comando cat para cortar esa data con respecto a cousas de calendario. En este caso vou nas cortar por semanas, digo, por exemplo, que a semana empeza o luns, digamos como traducción, e entonces aquí tería, por exemplo, unha variable factor asociada a cada data para decir esta é a semana 1, esta semana 5, esta semana 9, e isto, por exemplo, serviríame non só para series de tempo, sino para plantexarse modelos de regresión. Lubridate tamén é unha librería especializada en manipular fechas, datas e, sobre todo, en canto a duracións e intervalos de tempo. É a que recomendaría eu para este caso, non? Entonces, aquí tendes, por exemplo, duracións. Isto concretamente son o número de segundos desde que naceu a miña filla, non? Que leva 13,8 anos, a partir de por aí. Bueno, pois, permítenos cousas deste estilo de teño dous intervalos de datas e comparacións do estilo se esta data está dentro dun determinado intervalo que eu considero. E que estou dicindo se o meu nacimento está dentro do intervalo do tempo que leva a miña filla vivindo, ese within entre tantos porcentos, que neste caso é falso. Entón, se algunha vez tamén necesitades algo que traballe con duracións e intervalos, eu recomendo vos esta librería. Se non, digamos, para información clásica, teríades a outra. E logo, digamos, sobre todo no entorno financeiro, hai un paquete ou un conxunto de paquetes, máis ben deciros, que están todos integrados en RMetrics, que é un bundle que chaman, que está feito pola universidade, unha universidade suiza, que agora non me acordo como é, que tamén define un obxecto TimeDate, digamos, un pouco máis complexo, que é un obxecto da clase S4, e que, sobre todo, vai ter en conta ou vai incorporar ferramentas para determinar se os datos que temos corresponden ou podo sincronizalos entre centros financeiros e se os podo, digamos, ou sacar máis información del. Por exemplo, cousas deste estilo de decir se un día é un día da semana laborable, se é fin de semana, día de traballo ou vacacións, tedelos por aquí, pero, por exemplo, algo que utiliza moito a xente de banca, que é isto de vou a encontrar o primeiro día, o último día do mes laborable neste cuatrimestre, do que sexa, que sería, por exemplo, o día que teño que facer os informes ou tal para enviar, non? Ou teño que pagar impostos ou teño que facer, digamos, calquera outra cousa. Bueno, digamos que isto, sobre todo, estaría especializado para datos financeiros, porque, sobre todo, incluiría o tema de axustar os datos de data e fecha que veñan de distintas fontes, algúns en usos horarios diferentes. E entonces, si que para todos vos que tedes a vosa carteira en Xapón, traballades coa bolsa newyorkina, seguramente vos interesará vos estas utilidades, non? Bueno, aquí tedes, digamos, algúns exemplos, pero en particular aquí puxen un exemplo de saber cando é a ascensión no 2017 e cando é o domingo de Pascua, que resulta que é o 16 de abril e o 25 de maio. Bueno, o sea, que xa sabemos como hai que pedir as vacacións para o ano que ven, bueno, polo menos sacamos algo en claro destas utilidades, ¿no? Bueno, entonces, series de tempo. Decíamos, que series de tempo? Temos os valores marcados por datas. Entonces, supoñemos que esa etiqueta que se pon temporal inflúe no proceso, o sea, que hai unha dependencia entre os valores e a marca temporal que temos nos datos, vale? E queremos analizar como son esos mecanismos xeradores dos datos para entendelo, para controlalos, para ver como nos poden ir, e o que é posiblemente o uso máis regular dunha serie de tempo que para predecir valores futuros.
porque o feito de que haxa unha dependencia entre os valores e a marca temporal complica moitísimo a metodoloxía matemático-estadística, pero, por contra, ofrécenos visións de futuro que non che ofrecen os datos independentes. Con datos independentes, tú único que podes facer é unha media, e unha media pois ten pouquísima visión de futuro, por decirlo rapidamente, pero se encontras realmente o mecanismo xerador que hai entre os datos e a marca temporal, tú que podes é anticipar o futuro e ver como vai. Bueno, pois esta é unha serie de tempo, podedelas ter en distintos rangos, temos aí diaria, horaria, mensual, cada unha ten as súas propias características. Algo que está ahora moi de moda é os datos financeiros intradía, que se reciben realmente en minutos, cada vez que hai un cambio de valor na bolsa, e que tedes desde as 9 da mañá hasta as 6 da tarde, que cando pecho, hasta as 5, ahora mesmo non me acordo, despois hai un pouco de sesións. Logo tedes que ter en conta si esos datos están recollidos en intervalos regulares ou non, porque, digamos, teríamos unha relación diferente de como tratar esos datos. Temos os problemas de calendarios que vos decía antes, meses de diferentes longitudes, que poden afectar ao número de días laborables diferentes que podan ter, digamos, os nosos valores, as festas que se moven de un lado para outro porque dependen de ciclos lunares e tal, pois son estas cousas máxicas que herdamos dos nosos antepasados, xudeos e tal, bueno, pois estas cousas que temos. Cambios do valor do diñeiro, por exemplo, que temos que deflactar unha serie ou non para que ver se os 100 euros que temos hoxe son os mesmos 100 euros que tiñamos no 2005 ou non. Ou a longitude da serie e as súas características tamén hai que telas en conta, porque está claro que si temos series largas e temos datos, digamos, mensuais, podemos ver a estacionalidade que temos nesos datos. Claro, se temos datos, digamos, de longitude 18 mensuais, só temos un ano completo e iso pois, non nos sirve. O sea, que sempre temos que relacionar longitude coas cousas que podemos sacar da serie. Estacionalidade, ciclo económico, os ciclos económicos, sabedes que van en torno aos 7 anos ou 6 anos, ou sea que necesitamos series verdadeiramente longas para poder detectar ciclos económicos cambiantes outras características dese estilo. Bueno, entonces, o primeiro exemplo que teño aquí é que vedes que está sacado directamente da páxina web de Bolsa de Madrid. Bolsa de Madrid, pois con ese marcador tedes aí Grupo IBEX, aquí podedes baixar un ficheiro que neste caso era hasta 2005, non me acordo por qué, o teño por aí, IBEX 2005.dat, e ese conxunto de datos, vedes aquí que este é un ficheiro de texto plano que se lee en un formato separado por comas. E aquí a 6 igual a true é un alias de string as factor false, pero bueno, digamos como queira. E temos, digamos, simplemente datos diarios, que é o que aparece por aí. O sea, que estes son datos máis ou menos estándar, o sea, que teníamos un formato normal, temos o cerre, o previo da sesión, mínimo, máximo e a media. Bueno, tendríamos que tratar alguno destos e tendríamos aí pois noso IBEX 35 para poñer en marcha a nosa empresa de asesoramento financeiro con R. Bueno, si son datos intradía, entonces normalmente podemos ter datas e horas e habría que leer como son estas horas. Entonces, pues hai que leer apropiadamente isto, creo que teño por aquí, pues hai que facer que normalmente é o que leva, digamos, máis hai que facelo con máis cuidado, é ver como veñen os datos e como transformo eso en datos que os poida ler ben, non? Entonces aí teño que facer algún truquiño de decir, se ahora me ven con 5 caracteres, entonces poñolle un 0 diante, porque resulta que os datos tal como veñen non veñen como 0,9 a hora, sino que ven simplemente con 9. E cando xa son a partir das 10, xa son 2 díxitos para a hora, e entonces pois xa non me compre facer isto, o sea que teño que facer pequenos axustes, por exemplo, aí, para poder ler ben a hora, e cando aparece 0,9, ou cando aparece 9, que aparecía na transparencia anterior, poñerlle 0,9, non? Aí que tendes datas e horas que cambiei, e aquí xa aparece o obxecto time, e aquí aparece o obxecto data, que xa son formatos específicos de coller eso que temos aí e poñelos nun formato determinado. Bueno, para ler desde máis sitios, como vamos aquí? Yahoo ten ou permite, digamos, escribir unha URL onde lle podes escribir o que queres consultar, en este caso o valor de BBVA,
o comenzo, que está en día mesano, o final, día mesano, e o formato do ficheiro. Bueno, aquí a única precaución é que o símbolo, que pode ser moi raro, ten que estar, isto que se chama URL encoded, non pode ter espacios, non pode ter esa serie de caracteres que non sexan interpretables por directamente unha página web. Pero eso directamente permítenos consultar os datos directamente online, o sea, que tú fas a consulta directamente á web, xa o baixas, nin gardas o ficheiro siquera, senón que directamente xa o incorporas. E como podedes facer de Yahoo, podedelo facer de Google, que tamén ten, digamos, unha ferramenta semellante. O único que hai que saber de cada un deses sitios é como podedes consultar como é a sintaxis da URL para poder traerse esos datos inmediatamente, ¿no? Eso é a que aparece en Google, que costa, ademais, averiguar, de vez en cando o cambian e hai que cambiar apropiadamente, digamos, o código, aí que teño os datos de Google. E despois, para os que non querades pensar moito, tedes unha librería que se chama QuantMod, que normalmente ten recollidas un montón de funcións para buscar de Yahoo, de Fred, que é a Reserva Federal Americana, de Oanda, que sobre todo ten cousas de metais, materias primas, e incluso non me acordo se chegaba tamén ao Banco Mundial, pero teño que mirar isto. En QuantMode, o que aparece é que tú lle dis, colle o símbolo de Google, e incluso lle dis a fonte, e ten a función implementada que vai a Yahoo, colle Google e créavos un obxeto dentro de R que se chama como símbolo que foi a buscar. Neste caso, GOOG. Bueno, aquí baixeime, por exemplo, euro-dólar, este é o precio do ouro, desde unha data determinada. Bueno, a veces hai que facer pequenos trucos porque teñen algunhas limitacións de só te podes baixar os últimos 5 anos, e iso resolvese, pois en vez de facer unha consulta, fago 3, de 5 anos en 5 anos para ter 15 anos seguidos. Pero bueno, isto non pasa nada, acostumado. Isto, por exemplo, son a cotización euro-dólar desde xaneiro de 2002 hasta onte. Vale, isto por si vedes, aquí estamos por aquí, estivemos en estos niveis, estamos por aquí, e ahora o objetivo sería, isto é euro-dólar diario, vale? Euro-dólar diario. Entonces, como creamos o obxeto máis simple de series de tempo? O obxeto máis simple de series de tempo chamase TS e está no paquete stats que se carga por defecto na sesión de R directamente. E o obxeto máis simple é o obxeto clásico de series de tempo, onde dices os valores, dislle a frecuencia, dislle o ciclo que ten a frecuencia, ese 4 quere decir que son por cuatrimestres, se fose 12 serían mensuais, en fin, o que sea, e, acorde con eso, decideslle onde comenzan os datos. Aquí estou dicindo que este 1.24, que está claramente inventado, empeza no primeiro cuatrimestre de 2001. Vale? Entonces, aquí tedes os datos, tedes atributos de eso que son a frecuencia e o delta t. O delta t é o intervalo de tempo que pasa entre dous valores, cando empeza, cando se termina, e tedes, digamos, todos estes obxetos ou todas estas ferramentas que podedes usar unha vez que tedes creado o obxeto de series de tempo. E en particular, o que é interesante, aparte de que tedes cbin, ts unión e ts intersect, que é a maneira apropiada de xuntar series ou crear series que son intersección pola parte temporal de dúas ou máis, ou de crear series multivariantes, que sería este cbin.ts, que aparece por aí. Sobre todo, eu creo que vos pode interesar se algunha vez, a partir da serie de tempo sacade regresión, isto de embed x3, que isto que fai é crear o obxeto da forma zt, zt-1, zt-2. Vale? Vos crea o data frame, digamos, cortando a serie en formato de regresión, por decirlo de alguna maneira. Logo tedes tamén sempre os filtros seguramente o que máis coñecedes ou algunha vez, se vos sona de algo, é o serie de medias móviles, que é un filtro, digamos, clásico, de que estás dicindo, pois, creamos o filtro, que é o promedio do dato de agora, o anterior e posterior, respectivamente. Ou senón tamén tedes métodos recursivos, que sería un filtro AR, que é un filtro solo dos valores do pasado. Pero, bueno, digamos que estos son ferramentas. Inclúe, digamos, as ferramentas exploratorios de series de tempo. Simplemente co decompose, eso é a descomposición clásica de series de tempo, que normalmente é tendencia larga, parte estacional e parte aleatoria. Vale? Aquí tedes
a serie original, a tendencia larga clásica, como se calcula, que se calcula con filtros, a parte estacional e a parte aleatoria, digamos. Isto, xa sabedes, hai que ir coñecendo. Bueno, pois isto mismo que tedes, digamos, co obxecto TS, tamén o podedes ter co obxecto time series, que é un pouco máis, ou ten algunha cousa máis. Por exemplo, vedes aquí este aggregate, que é interesante. E isto que me permite, pois, vou a calcular, aquí vedes este by, vou no calcular por semanas. Entonces, eu teño os meus datos diarios e quero convertilos a datos semanais, teño a opción de crear un aggregate por semanas para ter datos semanais, en este caso, usando a media. Podría utilizar máximos, mínimos, calquera función que me resuma, digamos, esos datos. E incluso tamén ten todo isto de estatísticas rolling, que se chaman, que ir facendo funcións estatísticas movibles, en vez de a media, pois mediana, o máximo, que sea, de un trozo de serie e indo movendo ese trozo de serie ao longo do desenrolo temporal. Bueno, aquí temos algún exemplo, temos incluso para test das rachas, xa non sei como vamos. Xa me avisarás. Vale, 6, como estamos? Bueno, entonces, transparencia con fórmulas. Esto para decir que como se fai a modelización de series de tempo, pois como se fai a modelización de calquera valor. Hai que mirar a media, hai que mirar a variabilidade, aquí hai que mirar a covarianza temporal, que como está relacionado un dato co seu pasado, co seu futuro, para intentar encontrar, digamos, esa relación, ¿no? Aquí podríamos encontrar tendencias, estacionalidades e todo o que vereades por aí. E esas tendencias hai que estimalas ben, convenientemente. Aquí temos, por exemplo, vedes a librería NLME, que nos permite facer un modelo de regresión que é este, que se chama GLS, donde os errores van correlados. O sea, que é unha cousa intermedia entre unha serie de tempo e unha regresión. Vale? Entón, se eu me collo isto que é a cotización do euro mensual por promedio, axústolle un polinomio de grado 2, estos son polinomios ortogonais, e lle digo que hai unha correlación ARUN, aquí donde me sale 0,94, 64, eso quereme dicir que hai unha relación forte temporal desos datos que aparece por aí. E ademais, incluso me di que o millor teria que pensarme se a tendencia a longo plazo non é cuadrática. Se vedes a gráfica parece que fai, digamos, un inverso, unha parábola inversa, digamos, por aí. Bueno, igual que se fixo isto, aquí tedes a maneira de crear, por exemplo, a ver se me influe o ciclo estacional na causa do euro-dólar por meses, xa vedes aquí, o segundo, terceiro, cuarto, quinto, hasta o noveno, todo isto é non significativo, co cal parece que pode haber algo de tendencia temporal a longo plazo, pero non, digamos, un efecto estacional claro en esa cotización euro-dólar. Bueno, estimadores, isto unha transparencia para colgar na habitación polas noites, lémola e a dormir, xa entendes? Aquí o importante é como se modelizan as series de tempo, normalmente con dúas ferramentas. A correlación, que é ver como vai cos datos anteriores, e a correlación parcial, que é ver como vai cos datos anteriores, pero a información non está no medio. O sea, como me influe o dato de hai 5 meses no dato de hoxe, pero sin contar o que pasou os 4 meses anteriores, o que é específico do quinto mes, vale? Bueno, para eso, normalmente, xa temos as ferramentas de ACF, PACF, que é o cálculo da función de autocorrelación e da autocorrelación parcial, e mirando, despois xa de que alguén consiga o coñecemento en series de tempo, e vexa moitas destas, di, bueno, pois, eu xa vexo de aquí que o modelo apropiado é este, vale? O modelo apropiado é este. Para vagos, hai algunha función en algunha librería que vos fai unha modelización automática do ARIMA. Eu isto recomendo que se faga cando non temos tempo, pero que sempre revisemos que sai ao final, porque non sexa que vaya elexir un modelo que non teña ningunha relación cos datos, ou sexa un completo disparate, ¿no? Teríamos por aí, estos son os modelos, exhibamos directamente as ferramentas para estimar, o formato máis básico é o AR, un modelo autorregresivo, o valor depende dos valores do pasado, nada máis, ele estima directamente cal é o millor,
e despois de que estimas, pois vas a utilizar un test para decir si todo o que explicaches está ben, si xa non queda nada que teña relación coa marca temporal. E este é o coñecido como test de Lyon-Box, que aquí neste caso, vedes p-valor 0,35, aceptamos que xa limpamos toda a parte temporal do que nos queda, non? A outro diagnóstico que hai é que nestes polinomios raros que eu puña por aquí, están esas cousas en vermello que dicen que as raíces dese polinomio caen fora do círculo unidade e as outras caen, para asegurar estacionalidade e invertibilidade. A estacionalidade é unha das cousas máis importantes en series de tempo a comprobar. Isto pódese facer dunha maneira rápida que calculando as raíces do polinomio, simplemente con polyroot calcula as raíces do polinomio e hai que crear ben o polinomio que estamos, que neste caso é 1 e todos os parámetros con signo negativo. As raíces deste polinomio están fora do círculo de unidade, aunque a primeira está relativamente cerca do 1. E habría que preguntarse se aí necesitamos diferenciar un non, que é a maneira de correxir, digamos, ese efecto, non? Bueno, estimacións de modelos máis un pouco máis, pois 200, unha arima que veríamos por aí, un outro por aí. Como compararíamos un co outro? Pois igual que fai esa rutina que vos digo que o fai automáticamente, pois hai un criterio que pode ser este que aparece por aquí, o AIC, o que teña o mínimo do AIC dos dous, pois é o que vayamos a elegir. Menos 7,45, este de aquí, menos 7,44, gaña o primeiro, que ten un valor máis pequeno. Por pouco, pero gaña. Bueno, e ao final, como diagnosticamos tamén? TSDIAC, tendo a serie, pois vemos como son a función de autocorrelación dos residuos, como temos os p-valores do test de Lyon-Box ao longo dos retardos. Si todo isto está por riba desta liña punteada que temos por aí, pois habría que ajustar. Bueno, casi vamos a ir rematando porque non nos queda para moito máis. Xa vos decía que chegar ao Farima non íbamos a chegar nin de coisa. Que se fai ao final? Predecir. E para predecir temos pois unha clásica función predict do obxecto que temos e decimos cantos retardos pa diante queremos predecir, aí poño 24, e esta é a clásica predicción baixo condicións de normalidade. O sea que aquí temos que os errores son normales, a predicción é como vai. Se queredes algo máis específico, eu teño unha función que non me levou máis de 40 liñas, que é facer prediccións por bootstrap. Directamente collo o modelo, collo os residuos e tiro para diante. E entonces permíteme facer algo un pouco máis específico que calcular todos esos intervalos de confianza específicos utilizando os erros que tiña de atrás. Porque claro, xa entendedes que euro-dólar, pensar que durante todos esos anos foi unha distribución normal, pois é algo bastante arriscado, non? Si vedes estos intervalos de confianza son bastante máis axustados que os que se teñen coa suposición de normalidade. Teríamos test de raíces unitarias, teremos series de memoria longa, e logo teríamos GARCH, que é como comentar a volatilidade. Claro, todo o que é o mundo de series de tempo, creo que dicía Salvador pola mañá, se non está en R, non existe. E como existe R, está casi todo en R. Hai librerías para GARCH multivariante, para series multivariantes, para casi todo o que veñades. Entonces, só tedes que metervos e investir o voso conocimento en ver que hai nos procedementos e usalos para o voso beneficio. Bueno, nada máis, deixámoslo por aquí, porque xa vamos un pouco tarde, verdad? Gracias. Unha pregunta? Hola, Manolo. Mi pregunta es, en el tema que has puesto del ejemplo de ciclos económicos, normalmente no tienen el mismo periodo, es decir, pueden ser de más o menos años. ¿Cómo se ajusta eso en una serie de tiempo? Y te pregunto la siguiente, tipo recomendaciones para el tema de moda desde hace unos años, tema Big Data con metodología de serie de tiempos, si conoces algo, cómo está el asunto. Bueno, y la tercera ya, porque yo creo que es
¿Desde cuándo coges el tamaño de la serie de tiempo? Imagínate, en todos estos tenemos datos minutales o diarios. Bueno, se puede decidir, pero tal vez, por ejemplo, para predicciones actuales no tenga sentido igual irte a, pues, al año 79 o 77, la crisis del petróleo, no sé qué. Un poco esas tres preguntas. Bueno, Claro. pues son tres preguntas interesantes que levarían bastante tempo, pero, a ver, o dos ciclos económicos. Eu creo que incluso entre os economistas eso de que os ciclos económicos son dunha maneira ou de outra está en discusión, ou sea que eu non me vou meter donde non me chaman para decir como facedes. Como se fai desde o punto de vista matemático? Pois tú crees que se fan ciclos económicos de 7 anos e pos unha sinusoidal que leva 7 anos de período. Esperas que se estime e tal. E isto é como se fai. Si é de 7 anos, de 6,5 e tal, seguro que a xente se ponse a discutir no bar a ver como si é de 6,5, de 7, de tal. Hai algunha medida de como ver eso, digamos, en gráficos de diagnóstico de regresión, pero, en fin, eu non creo que non son a persoa apropiada para falar deso. Logo, como se trata Big Data en series de tempo? Claro, Big Data en series de tempo casi son términos contrapostos en certos puntos, porque se si tú tes datos mensuais, non tes datos desde suficientes meses atrás para que eso se chegue a considerar Big Data. Outra cousa que hai o que si se pode plantexar é decir que eu teño moitas series e quero ver a relación que hai dunhas series con outras. E entonces colles todas as series, digamos, como columnas dunha mesma serie e poste a cruzar todas a ver cales teñen relevancia ou non. Non é propiamente Big Data nese plantexamento, é grandes volúmenes de información que hai que traballar con cuidado. Vale? O sea que simplemente o traballas. Claro, podría haber outro formato de Big Data que cada vez as series as observo cada vez máis frecuentemente, pero non sempre observar máis frecuentemente asegura que teñas millor información. Vale? Antes na comida estaba contando un caso onde había unhos datos que se observaban moi frecuentemente e o proceso de medida deses datos era maior que a variabilidade do propio proceso. Entonces, claro, pois o que gañas tendo máis resolución, pérdelo por aumentarlle un error que non necesitas. E ao final, que había que facer con esos datos? Pois facer unha suavización que, en certa maneira, é considerar os datos con menos resolución. O sea que... E o terceiro xa non me acordo cal era, que era... Cal era a terceira pregunta? Ya está. Bueno, pues...